tempo non é máis nada que a forma do sentido interno, é dicir, da intuición de nós mesmos e do noso estado interno. Pois o tempo non pode ser unha determinación de fenómenos externos, nin pertence a unha figura nin a unha posición, etc. E, en cambio, determina a relación das representacións no noso estado interno. E, precisamente porque esa intuición interna non dá figura algunha, tratamos de suplir este defecto por medio de analoxías e representamos a sucesión do tempo por unha liña que vai ao infinito, na cal o múltiple constitúe unha serie que é só dunha dimensión. E das propiedades desa liña concluímos as propiedades todas do tempo, con excepción dunha soa, que é que as partes daquela liña son a vez, mentres que as do tempo van sempre unha logo da outra. Todo cambio é máis rápido ou máis lento, mentres que non o é o tempo, pois precisamente a lentitude e a rapidez veñen definidas polo tempo. É rápido o que en pouco tempo móvese moito, e é lento o que en moito tempo móvese pouco. Os nosos razoamentos sobre os sistemas illados en balde implicarán que a historia pasada, presente e futura de cada un deles sexa explicable toda dun golpe, como a despregada en abanico. Esta historia desenvólvese a modo, como se ocupase unha duración análoga á nosa. Se desexo prepararme un vaso de auga azucrada, por máis que faga, hei de esperar que o azucre se disolva. Este feito sen importancia está cheo de ensinos, porque o tempo que hei de esperar non é xa ese tempo matemático que se aplicaría tamén ao longo da historia enteira do mundo material, aínda que se nos mostrase toda dun golpe no espazo. Coincide coa miña impaciencia, é dicir, unha certa porción da miña duración, que non é prolongable nin reductible a vontade. Non se trata xa de algo pensado, senón de algo vivido. Isto é, dunha relación, daquilo absoluto. O tempo é, pois, soamente unha condición subxectiva da nosa humana intuición, a cal é sempre sensible, é dicir, por canto somos afectados por obxectos, e non é nada en sí fora do suxeito. En canto aos demais planetas, os homes, fora dun pequeno número, non están preocupados das súas revolucións. Non lle deron nome, e cando os consideran, non miden por medio de números a súa velocidade relativa. Tamén podemos dicir que non saben que esas trayectorias errantes, cuxo número é prodixioso e a variedade maravillosa, constitúen o tempo.
que sucedería se un demo dixéseche: esta vida, tal como ti vívela actualmente, tal como ti vivíchela, terás que revivila unha serie infinita de veces. Nada novo haberá nela. Ao contrario, é preciso que cada dor e cada alegría, cada pensamento e cada suspiro volvas pasalo coa mesma secuencia e orde. E tamén este instante é eu mesmo. Se este pensamento tomase forza en ti, transformaríache quizá, pero quizá che anonadaría tamén. Canto terías entón que amar a vida e amarche a ti mesmo para non desexar outra cousa senón esta suprema e eterna confirmación.